Tras Gonzalo Jácome llegaba el que con toda probabilidad será el portavoz del Grupo Municipal Socialista, José Ángel Vázquez Barquero, que tras el encuentro valoraba positivamente el tono de la reunión. O que é evidente que bueno, iniciamos unha nova andadura, o mesmo co alcalde di que vai a falar moito máis ca oposición, o que tamén é certo que nós estamos dispostos a falar co alcalde cando nos chamen, o sea, aí non temos ningún tipo de problema. E, por suposto, non vamos a utilizar o tono, nin o linguaxe, nin o discurso de don Rosendo durante 4 anos. Estamos feitos de outra pasta e entendemos que a política é outra cousa totalmente distinta. Los representantes de Ourense en Común eran los siguientes. A su salida de la alcaldía mostraban su acuerdo con las reducciones que se pretenden hacer en el concello. Somos conscientes da situación nas que estamos e non temos inconveniente en reducir os gastos tanto a partidos como as asignacións que poden ser persoais, porque entendemos que a sociedade está aí na rúa e hai moita xente na rúa que precisa comer todos os días, entón non podemos pretendernos incrementar gastos, senón ao contrario, favorecer a reducción de gastos.